Ola a todos, que tal? Benvidos á nosa segunda clase de Pilates. Espero estemos todos ben. Ímonos preparar, imos comenzar. Recordade poñervos roupa cómoda e se tendes unha esterilla, pois moitísimo mellor. Así que se estamos listos, imos aló. E entón, imos empezar directamente, ¿sí? Colocando os nosos pés debaixo da pelvis, brazos relajados, espalda larga, quentamos un pouquiño. Veña, simplemente doblando e estirando as rodillas. E movendo os ombros, círculos, atrás. Respiro natural. Eso, arriba os brazos, estiro o torso. Vale, circuliños por diante. E cambio sentido. Doblo as rodillas, imos un poquinho ca pelvis, diante e atrás, ¿sí? Exhalo, diante, inhalo atrás. Recordade que en Pilates inhalamos pola nariz e exhalamos pola boca. Veña, baixo, rodillas, círculos hacia un lado e outro. Veña, fago circuliños aquí co meu pé. Poño a parte de diante da planta no chan, poño peso nela. Si soltar un poquinho os dedos e quentar os pés, planta, tobillo. Veña, parte de diante da planta do pé, fago uns circuliños quizáis ca rodilla, pero que sinta o peso no pé, na planta. Vale, separamos as pernas, unha boa abertura de pelvis, ¿sí? Rodillas van hacia os lados, igual que os dedos dos pés, na mesma dirección, espalda recta. Imos poñer os brazos en cruz e balancearnos de lado a lado. Vou deixar que un brazo caia. Atentos ahora con este, un poquinho de coordinación. Doblo, cruzo o brazo por frente. Abro e vou por arriba, ¿sí? Abro, cruzo, abro, subo. Intento respirar con cada movimento, da igual o orden. Eso. E cambiamos de brazo e vou, cruzo, abro, subo, abro, cruzo. Eso. Eso. Unha máis. Vale. Pois un quentamento rapidiño. Si estamos listos, quentamos un poquinho máis a espalda e xa nos quedamos no chan para empezar a clase de hoxe. Deixamos a cabeza caer. Vale, para ir enrollándonos hacia baixo despacio, vértebra, vértebra. E estiramos ben, deixamos que se estire ben a espalda. Doblamos as rodillas. E quedo aquí colgando. Podemos agarrarnos os codos e deixar que a cabeza se quede aquí, entre os brazos. Moi relajado o cuello, os ombros. Vale, solto. E imos camiñando adiante, cas nosas mans. Unha planchiña. Agarro o abdomen, ombros atrás. Quedamos aquí. 5 segundos. Alargo lumbares. 4. 3. Se molesta, podemos poñer os puños ou antebrazos. 3, 2, 1, baixo. Veña, estiramos un poquinho hacia atrás, separando as rodillas hacia os bordes da esterilla.
Estamos listos para empezar. A nosa clase veredes que hai moitísimas cousas en común. Entre as clases estades facendo máis clases neste canal, con yoga ou con contemporáneo. Hai moitísimas cousas que son moi similares ou iguales, que se complementan. Esta vez. Vale, imos empezar boca arriba. E imos levantar as pernas en esta posición de mesa. Rodillas encima da pelvis, gemelos paralelos ao chan. Vale. O único que vou facer aquí é coller aire e cando solto vou atraer a miña perna dereita, digamos, hacia min e cas miñas mans vou empujar soltando aire. ¿Sí? Así de sencillo, collo e solto e empujo o muslo. É como se quixera traer a perna hacia min, pero as miñas mans a vez empujan hacia fora. E aquí, facendo simplemente este movimento, vamos a intentar conectar ben coa zona abdominal. Se empujo, debería notar instantáneamente que se contrae, que se desperta así o meu abdomen. Inhalo, exhalo. Se activa. ¿Sí? Exhalo, empujo. É un movimento moi pequeno, pero non por eso menos efectivo. ¿Sí? Veña, deberíamos sentir cando empujo cas mans a perna hacia mí. Empujo cando exhalo. Veña, activo o abdomen. Unha máis. Vale, relajo. Traio as rodillas cerquiña do peito. Vale. Quedamos na mesma posición. Ahora imos poñer os nosos brazos en cruz, cas palmas hacia abaixo. E tamén a espalda está relajada. E tamén sencillo. Imos abrir a perna dereita. Imos abrir a pelvis, verdad? Movo a perna dereita hacia a miña dereita, hacia o lado dereito. Sen que se despegue ou se mova a cadera o pelvis do chan ou o torso. Si, inhalo. O exhalar, o ombligo empuja hacia o chan e vou traendo a perna ao centro. Inhalo, cambio. Abro a esquerda, exhalo, volvo ao centro, inhalo, exhalo, volvo. Solo estou movendo a perna, unha perna cada vez, e nada máis. O mesmo, intento conectar a exhalación ca contracción abdominal. E un máis. Relajo. Rodillas e peito. Vale. E quedámonos aquí, doblando a nosa rodilla dereita, estirando a perna esquerda. Podemos deixar aquí en 45 grados ou baixalo un pouquiño máis. Aquí agarrámonos, despego cabeza, costillas, ombros abaixo. E podo ir baixando un pouquiño máis a miña perna esquerda para facer o estiramento dunha perna. Man dereita, meu talón dereito, esquerda da parte interna. Exhalo. E cambio. Inhalo no cambio, exhalo cando agarro. ¿Sí? 10, 20 repeticións. Xa fixemos a primeira clase e moitísimos que repetiremos en case todas. Si molesta a cabeza, descansa. O cojinciño. Vale, relajamos. Ben, o segundo nas nosas secuencias de pilates, o pilates máis clásico. ¿Sí? Venga, o empuje da perna. Estiro, ahora vimos estirar a contraria. Perna esquerda, perna dereita vai hacia o chan sen tocalo. Agarro, despego, costillas, abdomen ben agarradiño, zona lumbar pegado ao chan, ombros abaixo, leixos das orellas. Exhalo, empuxo a perna hacia min 2 veces. Inhalo no cambio, exhalo. Doblamos se necesitamos as rodillas, ¿sí? Igual, cabeza tamén, molesta, no cuello descansa, no chan ou nunha almohada. 10, 20 aquí. Cada uno que poda, cada corpo diferente.
e facémolo para nós o que nos vaya mellor a nós. Son suficientes 4? Pois 4. Sempre intentamos empujarnos un poquinho, retarnos un poquinho máis, pero sempre escoitando o noso corpo tamén. Vale? Imos a facer un novo hoxe. Si, o estiramento das dúas pernas. Entón, igual, dende esta posición de contracción, despego as costillas, ombros abaixo, mira hacia diante. Vou a ir cas miñas mans hacia os tobillos, ¿sí? Nunha exhalación. O inhalar este un poquinho máis avanzado, pero igual agora vos dou opcións máis sinxelas. Exhalo, estiro aquí, ¿sí? Os brazos veñen polos lados, hacia os tobillos, e suben polo fronte. Exhalo, e inhalo. Este sería o exercicio, vale? Pode ser que nos cargue bastante na zona cervical, ou mesmo, cunha almohadilla case mellor, cunha almohada que a cabeza non chan completamente plana, vale? Porque así activamos un poquinho mellor o noso abdomen, vale? Exhalo aquí, inhalo, pego nas pernas, brazos hacia as orellas, exhalo, 2, 3, 4, se me tiradas lumbares, pois non baixo tanto as pernas, 6, 7, e descanso. Vale, pois imos con o noso seguinte, o criss-crossing, traballamos un poquinho os nosos oblicuos. Despego outra vez, costillas, escápulas e podo. Vou a suxetar a cabeza cas miñas mans. Pensen en puxar, sí? E agora, como fixemos no primeiro, no estiramento dunha perna, o mesmo, pero imos a facer un giro, vale, levando o ombro, máis ben pensamos en levar o ombro que o codo, sí? Para manter o peito, pois aberto e girar desde a cintura. Exhalo, inhalo, exhalo. Tamén me tira da lumbar, un poquinho máis as pernas. Este queima un poquinho máis duro. Podemos chegar a 10, se non, pois 6, 4, 20, non máis de 20. Vale, descanso. Imos facer o noso último nesta posición, vale? Cas mesmas bases que fixemos os primeiros, imos despegar as nosas costillas ou escápulas tamén, vale? Intento manter a contracción, podo agarrar para subir aquí nas pernas, ombros abaixo, alargo os meus brazos hacia diante. Imos facer aquí 5 repeticións, subir os brazos arriba hacia as orellas, círculo. Inhalo 1, 3, e descanso. Ben, un poquinho máis intenso, e imos arriba para darnos a volta. Poñémonos ahora a 4, ¿sí? Que yo chamo o Superman. Mans debaixo dos ombros e rodillas debaixo da pelvis. Vou poñer de fronte e así vemos mellor. Entón, imos a estirar o brazo, mirámoslo un segundinho, imos a estirar o brazo contrario á perna, ¿sí? Igual, mantendo a estabilidade de toda a columna, subo. E dende aquí, dende esta posición, imos a abrir brazo, perna, hacia os lados, intentando manter o tronco completamente estable, ¿sí? 3 veces, ¿verdad? E volvemos. E cambiamos de lado. Vale, concentrámonos en mantener o torso o máis estable posible. ¿Sí? Vamos, imos xuntos, cambiamos de lado. Exhalo, alargo e subo. E agora inhalo, abro o brazo e perna fora do centro 3 veces. 2, 3. ¿Sí? Veña unha vez máis cada lado que nos carga as muñecas, poñemos aquí os puños. Imos unha vez máis cada lado, alargo, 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 brazo contrario a perna, subo, abro,
e volvo. Veña, manteño estable. 2, 3. Baixo con control. E cambio. Alargo, alargo, alargo. Subo. E abro. 1, 2, 3. Muy bien, descanso, separando un poquillo las rodillas hacia los lados, séntome hacia los talones. Vale. Que tal? Xa imos quentando ben, non? A nosa zona abdominal. Imos poñer ahora de lado, recostados dun lado. Ya. Descansando a cabeza no noso brazo, intentamos estar completamente no lado da pelvis, un lado encima do outro, igual que o ombro encima do outro. Vale? Un pasiño adiante cos pés, doblo a miña rodilla de abaixo, a miña perna de abaixo un poquinho, vale? Imos intentar igual manter o torso estable durante todo o exercicio. Imos facer uns círculos agora. Entón mirámoslo un segundiño. Imos mover a perna hacia adiante. Igual, intentando que só se mova a perna, nin o meu torso, nin nada máis se move. Vale, vou adiante, dibujo como medio círculo arriba. E vou baixar a línea recta. Entón non é un círculo, é como medio círculo. E baixo a línea recta, flexionando o meu pé. Entón, boca punta dos dedos hacia adiante, medio círculo arriba e baixo recto, flexionando o meu pé. E sen deixar caer, intento agarralo aquí como frenando, activando tamén, se podo, a musculatura interna do muslo, sí? Entón, imos 5 veces. Punto, punta, medio círculo e baixo recto. Sí? Inhalo arriba, exhalo 2, inhalo arriba, adelante, diante arriba, 3, diante arriba, 4, diante arriba, 5. Moi ben, descansamos. Estiro a perna de baixo, mantemos o pasiño este hacia diante que temos. Veña, abdomen agarrado, ombligo atrás. Pego ben as dúas pernas. E agora vou nos separar, imos traballar aductor, vou nos separar do chan, as dúas, o máis arriba que poda. Sí? 2, 3, 4, 5. Vale, descanso. Doblamos as rodillas e vímonos agora aquí a traer o codo debaixo do ombro. Vamos facer unha semiplancha lateral con un poquinho de torsión. Mirámola. Outro día, na primeira clase, creo que fixemos a plancha. Si, a semiplancha lateral. Hoxe imos facer, imos collero desde aquí. Igual, levanto pelvis, levanto cintura, levanto as costillas, brazo arriba, podo estirar a perna de arriba ou manterla doblada. Vale, e agora, desde esta posición, mira, imos baixar o brazo, se traendo, pois, cerquinha do outro codo ou do outro brazo, e facendo aquí unha pequena rotación, pois, onde poidamos, levamos a man hacia atrás. Inhalo, sí? Exhalo, rotación na parte alta da espalda. Inhalo. Veñemos 3. Inhalo. 4. E unha máis. E baixamos despaciño pelvis. Pernas hacia adiante. Sentámonos para facer o outro lado. Tumbámonos de lado, pasiño adiante, que nos axuda a manter a estabilidade, ombros, cabeza, cuello relajado, doblo a miña perna de abaixo, a de arriba parto desde aquí, despego un poquinho, manteño en línea ca miña pelvis, e imos a centrarnos no movimento da perna, todo o torso o máis estable posible. Inhalo, boca a punta do pé, adiante e arriba, exhalo, flexión e baixo en línea recta, sen deixar caer. Inhalo, vou adiante e arriba, e exhalo, baixo. 3, diante e arriba. 4, inhalo arriba. E unha máis.
Vale, descanso, estiro a perna de abaixo, manteño ese pasiño hacia diante, pego as ben, veña sempre o peito aberto, postura larga, pego ben as pernas, imos arriba, 5 veces tamén, aductores, exhalo arriba, 1, 2, 3, 4, 5. Moi ben, doblo as rodillas hacia diante, despego o tronco do chan, codo debaixo do ombro, veña, imos levantar a pelvis, levanto a cintura, levanto as costillas, brazo de arriba, coidado, che quedamos aquí, se me está molestando o ombro, quizás é que teño o codo un poquinho hacia diante, si, coloco o codo normalmente, pois debaixo do ombro un poquinho hacia fora, pero busco a posición onde non me moleste, se me suele molestar, ou ainda que non me suele molestar, pode molestar nesta posición. Vale, arriba, todo arriba, e busca a rotación da parte alta. Inhalo, exhalo, boca, man baixo, cerquiña do outro brazo, sí? Busco tamén o contacto co chan, da parte alta da palma da man, exhalo. Son 5, non as contei, pero por si acaso, sí. Vale, facemos 5 de cada. Vale, estiro as pernas adiante e nos imos estirar un pouquinho hacia adiante. Relajo a cabeza, o cuello. E quedo aí. E subo redondinho. Vale, estiramos as pernas, abrimos a pelvis, vale, igual, aquí se esta postura nos incomoda, cun altiño, cun almohada, un cojín duro, duriño, ou cerrando un pouco, ou levantando as rodillas, vale, podemos intentar estar relativamente cómodos nesta postura. En calquera caso, se non é para min, pois cerro as pernas, si estou donde podo, o importante é que teñamos a nosa espalda o máis recta posible. Vale, brazos en cruz, e imos estirar moi despaciño hacia un lado, intentando que o torso non se cerre, manteño toda a apertura do fronte do corpo. Se tomo o meu brazo, se vou pola parte interna da perna, xa me axuda aquí a facer como unha palanquiña, desde o brazo, como que empuja na cara interna, para manterme aquí, todo aberto. Veña, estiro aquí un pouco, respiro. Vale, subo. E vou ao outro lado, alargo, inhalo, exhalo, estiro. Vale, subimos. E agora, se vai ben, ou intentamos camiñar un pouquiño hacia diante cas mans, mantendo a espalda larga. Non queremos doblar agora aquí, senón manter larga. Igual non podo ir moi longe, igual me quedo aquí, está ben. Vale, porque estamos intentando abrir aquí, estirar ben a pelvis. Se doblo, perdo un poquinho ese traballo. Entón, non é importante a forma, senón sentir como estiro ben. E con unha boa técnica para traballar o que queremos traballar, neste caso, apertura da pelvis. E estiramos tamén os aductores. Vale? Se pode un poquinho máis, vou un poquinho máis, pero sen doblar a espalda. E se non vou menos, pois me quedo onde este. Moi ben, pechamos as pernas e sacudimos un pouco. Bueno, pois ímonos a poñer boca arriba outra vez. Si, para facer unha variación do puente. O puente tamén se fai en yoga. En realidad faise moitísimas disciplinas, en moitísimas clases, hai exercicios que simplemente son boísimos e se usan en moitísimas outras disciplinas. Un deles é este, tanto de yoga como de pilates. Ten nombres diferentes, e algunhas características diferentes, pero é o mesmo. Alineamos pés, rodillas e pelvis, a espalda completamente relajada, peito aberto, cuello largo, brazos cerca do torso, cas palmas hacia baixo. Inhalo aquí, e exhalando, veña, vou
despegando a pelvis, ¿sí? Imos intentar despegala moi despaciño, sentindo como as vértebras dentro do sacro se van despegando do chan de unha en unha, ¿sí? Ata a parte alta dos ombros. Collo o aire arriba e soltando baixo, despacio, igual, vértebra a vértebra, intentando articular o máximo posible a espalda. Exhalo arriba. Inhalo. Exhalo baixo. Vértebra a vértebra. Cando chego, relajo. Collo aire e soltando. A pelvis vai se despegando. Faço como unha pequena rotación. Se vou subindo pouco a pouco. Inhalo arriba. Exhalo baixo. Vértebra a vértebra. Vale? Imos unha máis, añadimos unha variación, quedámonos arriba, vale? Intentando que a pelvis non se hunda, mantendo unha liña entre ombros, pelvis e rodillas. Intento quedarme aí. E se vai ben, despego a perna dereita do chan e estiro hacia arriba. Vale? Co meu talón esquerdo vou empujar para manter a musculatura da perna esquerda e a pelvis ben arriba. E se vai ben, nos quedamos aquí pois uns 3-5 segundos. Vale, vou cambiando de perna. Empujo co pé que está no chan, empujo, intento manter a pelvis ben arriba e me quedo. Vale, doblo e baixo despaciño. Vértebra, vértebra. Traio rodillas ao peito. Balanceamos de lado a lado, masajeando un pouco a espalda e a zona lumbar, e imos ir cos balanceos. Imos a rodar na espalda como pelotas. Entón, imos poñer, se temos a esterilla, imos poñer a parte diante, que teñamos espazo suficiente detrás, vale, facernos como unha boliña co noso corpo. Para iso é importantísimo contraer o abdomen, se mantelo ben contraído, redonda a espalda. Se podo, separo os pés desde xa, senón podo coller dende aquí e levo as mans hacia os tobillos. Vale? Veña, manteño a espalda redondiña e voume deixar caer hacia atrás e arriba e atrás e arriba. É importante, cando estemos facendo este exercicio, que non deixemos cando baixamos a cabeza caer hacia atrás, porque se quero subir vai dificultar moitísimo o movimento e posiblemente me faga daño na zona cervical. Entón, imaginamos que temos aquí como un imán na frente, que vai hacia as rodillas, e asegurame que todo espalda esté curvada, incluída a cabeza. Vale? Veña, quedámonos arriba, intentamos manter o equilibrio, solto os brazos, quedamos aquí uns segundinhos, veña, crecemos, espalda larga, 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 quedo, largo, moi ben, estiro as pernas adiante, nos estiramos, e subo redondo. Vale, desde esta mesma posición vou poñer de frente. Doblamos un pouco as rodillas e estiramos os brazos adiante. Imos facer un poquinho máis de traballo abdominal sentados, traballando a zona dos oblicuos. Entón, miramos un segundo, imos facer unha contracción, fixamos na primeira clase, senón non importa, na contracción contrae o abdomen, curvo a miña zona lumbar, séntome atrás da pelvis, ¿sí? Ombros hacia baixo. Exhalando, e cando inhalo, sento nos isquións e alargo a espalda. Exhalo, contraio, inhalo, alargo, ¿sí? Vale? O que imos añadir esta variación agora para traballar os nosos oblícuos. Entón, vou a contraer o abdomen, sentándome atrás, empezando polo lado dereito, o codo dereito empuja hacia atrás, verdad? Manteño o brazo ben pegadillo ao torso, e vou a mirar a miña man dereita. Inhalo arriba.
Exhalo, contraio, e agora o codo esquerdo empuja máis atrás, miro a miña palma da mano esquerda. Inhalo. Exhalo. ¿Sí? De lado. Entón, contraio. Brazo, codo empuja atrás, miro a mano. Inhalo. Exhalo, cambio. Unha última vez. Moi ben, estiro. Vale, 10-20 repeticións deste exercicio estarían ben, vale? Cada unha que poda. E volvemos a sentar, sentamos as plantas dos pés, redondeamos a espalda, relajamos aquí uns segundos. E subo. Vale, poñémonos agora boca abaixo. Imos traballar tamén un poquinho máis a zona lumbar, e tamén glúteos e femoral. Entón, moi sencillo. Estiramos brazos e pernas. Veña, agora agarramos o abdomen. Si, cuidado neste exercicio tamén de non empujar o chan coa barriga. Si eu quero que o ombligo se vai hacia atrás, hacia a columna, e non empuje o chan. Vale, apretamos ben os glúteos, alargamos todo o corpo, e se podemos imos despegar as rodillas, ou sea, as pernas cas rodillas, e os brazos. Dende esta posición simplemente imos abrir brazos e pernas á vez, e cerrar. ¿Sí? Abro e cerro. Abro e cerro. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. El abdomen agarrado, glúteos ben apretados. Amodiños e problemas lumbares. Veña un máis. E descanso. Despego o torso do chan e estiramos sentándonos hacia atrás. Vale. E subimos. Vale. Que tal? Xa imos terminar. Imos facer algún exercicio de pé antes de terminar a nosa sesión, e para subir agora imos volver á posición de calpedia, mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis, e poñemos os dedos dos pés no chan. Vale? Vou levar os meus brazos hacia atrás, a pelvis hacia o teito, sí? E de aquí, como facemos tamén en yoga, camiño dos pés ás mans, ata quedarme aí, sobre as plantas dos pés e colgando. Veña, movemos un poquinho o cuello, vamos decir que sí e que non, e sacudir tamén os ombros, e subimos redondo, vértebra a vértebra, veña a cabeza, e agora a última que estira. Vale, e xa estamos nesta posición vertical. Vamos a facer uns equilibrios moi faciliños. Vamos a ver, para os equilibrios sabemos que temos que intentar tamén agarrar o noso abdomen, porque o noso equilibrio está no centro do corpo. Vale, entón, mantemos o ombligo hacia a espalda, despegamos a nosa perna dereita do chan. Veña, podemos separar os brazos aos lados para que nos axude ca estabilidade. E dende aquí simplemente estiro a perna dereita hacia adiante, exhalo, inhalo, volvo. Veña, 3 veces. Sí? E agora, vou levar a perna hacia atrás, os brazos hacia arriba, e vou agarrar ben o meu abdomen para intentar baixar o tronco o máis paralelo ao chan posible. Eso. E me vou quedar aquí como dibujando un avión. E subo. ¿Sí? Facemos outro lado. Veñamos un poquinho a perna esquerda hacia adiante, estirando e doblando. Tanteo. Podome agarrar a unha parede ou calquera sitio, se quero, se me resulta imposible quedarme aquí en equilibrio, e simplemente aquí levo a perna hacia atrás, subo os brazos, e baixo un poquinho, e intento manter aquí
o meu equilibrio. Eso. Vale, sacudimos las pernas. E imos separar os brazos, perdón, as rodillas, abrindo a pelvis. Sí, rodillas hacia os lados, dedos dos pés tamén, espalda recta. Veño, doblo as rodillas, subo os brazos, inhalo. Exhalo. Inhalo arriba. Exhalo. Veño un boteciño para subir. Eso. E un máis. Vale, poñemos os pés paralelos, un ao outro, dedos dos pés hacia diante, pelvis no centro. Veña, rotamos, deixo que os brazos caian sen ningún control. Desbloqueamos a espalda. O meu exercicio favorito. Veña, golpeamos un poquillo os ombros. E imos parando. Doblo rodillas e dende aquí damos un pasiño ou un saltiño no centro e xa terminamos a nosa clase de pilates. Un poquinho corta, pero un poquinho máis intensa. Nada, espero que vos gustase. Vémonos na seguinte. Bo día a todos e moitísimas gracias.